Achegámonos ata o Parque de Bombeiros porque, como todas as veciñas de Ourense, despertamos consternados pola situación na que quedou un dos símbolos da nosa cidade. Preocúpanos moito cal é a situación na que quedan os traballadores e as traballadoras desta concesión municipal. É evidente que a concesión municipal debería ter un seguro, pero tamén é evidente que estas traballadoras agora mesma quedan nunha situación de incerteza que o Concello de Ourense debería garantir. E achegámonos tamén aquí ao Parque de Bombeiros a agradecerlle a labor. Grazas a eles tivemos a sorte de que o lume non fora máis aló e non afectara a outras instalacións anexas e a outras vivendas anexas. Sorpréndenos, tal e como denunciamos en reiteradas ocasións, o nivel de abandono que ten sometido a este corpo o Concello de Ourense gobernado polo Partido Popular. Inmediatamente presentaremos unha iniciativa a pleno para coñecer en detalle cal é a situación do Corpo de Bombeiros, para coñecer en detalle que acontece co 1.300.000 euros aprobado dos fondos de UNESPA para dotar ao Corpo de Bombeiros.